Estados Unidos ponlle prezo á cabeza de Mojtaba Khamenei, 10 millóns de dólares a cambio de información que conduza ao novo líder supremo. O seu número 2 paséase por Teherán mentres Israel continúa atacando o Líbano. O levantamento das sancións ao petróleo ruso por parte dos Estados Unidos preocupa a Europa. Agresión en grupo a unha nena de 13 anos no centro de Pontevedra. Os agresores tamén son menores. Nas imaxes, os agresores difundiron nas redes sociais, vese como a rapaza recibe puñadas, patadas e golpes. Mesmo lle arrincaron algún guecho de pelo. A policía investiga os feitos. Na Coruña levan con orgullo o alcume de cascarilleiros dende principios do século pasado, cando no porto da cidade descargaban o cacao. Hoxe aínda se pode atopar nalgúns sitios porque a cascarilla nunca marchou de todo da cidade. Forma parte da memoria e da identidade coruñesa. Comezamos. Boas noites. Os 6 tripulantes dun avión estadounidense morreron en Irak no que a Casa Branca asegura que foi un accidente e Irán atribúe a un ataque dunha das súas milicias aliadas. O 14º día de guerra deixa tamén a morte do primeiro militar europeo, un francés. Os Estados Unidos anunciaron unha recompensa de 10 millóns de euros pola captura do novo líder iraniano. É Masoud Pezeshkian, presidente de Irán e obxectivo número 2 dos Estados Unidos. Este venres deixouse ver polas rúas de Teherán, un desafío a unha Casa Branca que fiaba a caída do réxime a un levantamento popular, polo momento inexistente. Os milleiros de iranianos que celebraron o derradeiro venres do Ramadán ignoraron o aviso israelí dun ataque inminente nas proximidades da marcha principal, ao que responderon deste xeito. A quen se segue sen ver é a Mojtaba Khamenei. A Casa Branca sostén que o líder supremo is wounded and likely disfigured. Está ferido e probablemente desfigurado. O xefe do Pentágono volveu asegurar que o exército de Irán está moi minguado, pero ataques como os de hoxe aos Emiratos Árabes ou a Omán, e que deixaron 2 mortos, demostran que aínda ten poder de fogo. Noutro ataque morreu un oficial francés nunha das bases galas en Irak, a primeira baixa europea no conflito. Ademais, os sistemas antiaéreos da OTAN interceptaron por terceira vez un mísil iraniano en Turquía. O 14º día da guerra foi o máis negro para os Estados Unidos. Os 6 tripulantes dun avión cisterna morreron ao esnafrarse en Irak. Unha milicia pro-iraniana atribuíuse a súa derruba, aínda que a Casa Branca sostén que foi un accidente. E non o resultado de fogo hostil ou amigo. O secretario xeral da ONU estivo este venres no Líbano, visita de solidariedade, dixo Antonio Guterres, a un país arrastrado a unha guerra que non desexa, pero que volveu sufrir os bombardeos israelís en resposta aos ataques das milicias de Hezbollah. Unha odisea foi o que viviu para fuxir da guerra Bruno García, o ferrolán que dirixe a selección de fútbol sala de Kuwait. A viaxe durou 4 días, incluindo 13 horas de autobús polo medio do deserto. Un país moi tranquilo, Kuwait é un país moi tranquilo, pequeno, pero moi tranquilo, e o día seguinte, cando atacan o Irán, claro, aquilo xa cambia todo, non? Bruno Ferrolán é o seleccionador de fútbol sala de Kuwait. Evidentemente non é o país que está en guerra, pero sí que é unha calma tensa, non? Eu vivo nun piso 19, moi alto, un edificio moi alto, e veías o humo no ceo, non? Pues, sensación... E ven a sirena, e me empezou a temblar a má da ventana, claro, porque o edificio é moi alto, non? Entón, claro, a retumbar todo. Bruno vive a 1 kilómetro da embaixada dos Estados Unidos en Kuwait. A embajada española nos chama cada día para decirnos que abandonemos o país. A embaixada nos di que nos fleta un autobús dende Kuwait cruzar, porque está o espacio aéreo cerrado, e temos que ir a Saudí, a Arabia, non? Estamos falando de 200 kilómetros, máis ou menos, 13 horas no autobús. Por unha ventana ves deserto e por outra tamén, aquilo é tremendo. Xa en Arabia Saudita é a Federación Española de Fútbol a que se encarga do avión para profesionais españois do fútbol. A Federación nos poñía os medios para salir, entonces, bueno, pues evidentemente hai que sair. Tras 4 días de viaxe, xa en Galicia, pensa en poder volver a Kuwait. Teño un contrato ali, non? Teño, bueno, pues, se todo va normal, eu teño que volver.
Pasamos da escena bélica do conflicto á política e económica. Preocupación entre os membros da Unión Europea pola decisión dos Estados Unidos de suspender temporalmente as sancións ao petróleo ruso. Washington quere sortear o bloqueo no Estreito de Hormuz recorrendo o petróleo de Moscova, pero Europa ten abertas sancións a Rusia pola guerra de Ucraína. Unha encrucillada que abriu unha fenda na Unión. O presidente do Consello Europeo cualifica a decisión de preocupante e Alemanha tamén considera que é un erro. Pero outras voces, como a de Hungría, piden seguir o exemplo dos Estados Unidos. A suba descontrolada do prezo dos combustibles tensiona a política internacional, pero tamén o debate político interno aquí en España. Empresarios, socios do Executivo e oposición reclaman medidas anticrise. A permitir que todavía no dé el detalle. O Goberno segue sen concretar as medidas, pero os xornalistas insisten, haberá rebaixa do IBE da luz. Contemplamos también esa medida, sí. O que si descartan é rebaixar o IBE dos alimentos, porque din aínda non subiron os prezos. Si se notan as gasolineiras, por iso vamos a limitar el efecto que tiene esa subida de carburantes, de gasoil y gasolina en sus bolsillos. A patronal pídelle que esa medida non sexa en forma de bonificacións como cando estalou a guerra en Ucraína. Porque son un problema especialmente para las pequeñas gasolineros y que en caso de que se tenga que aplicar, que se hicieran descuentos directamente de los impuestos. O agro reclama ademais descontos específicos. A suba chega xusto cando máis combustible usan. Nun momento que cando hai que facer moitos traballos no agro porque veñen as campañas de ensilado, as campañas de abonado. O Goberno Central descarta reunirse cos presidentes autonómicos, como piden varias comunidades, entre elas Galicia. Non se dan las circunstancias para esa conferencia de presidente. E apela aos partidos para aprobar no Congreso un paquete de medidas que polo momento descoñecen. Yo le puedo contar las de Portugal, les puedo contar las de Italia. Yo no conozco las del Gobierno. E polo momento tampouco hai data para a súa presentación. É máis que previsible que esta suba dos carburantes teña impacto no prezo da cesta da compra. Unha suba que aínda non recolle o IPC porque o dato é de febreiro. Mantívose no 2,3% grazas á baixada da electricidade fundamentalmente. Aumentou sobre todo o custo dos alimentos. Tenemos que esperar, por tanto, o próximo mes para comprobar ese impacto real da suba dos hidrocarburos, pero sí temos a previsión que fai Funcas. A Fundación das Antigas Caixas de Aforros pensa que os prezos van subir ata o 3,6%. Ante este escenario internacional con suba de prezos e aumento do gasto en defensa sobre a mesa, Alfonso Rueda volveu insistir hoxe, como a semana pasada en Bruxelas, que é imprescindible que se manteñan os fondos pro agro no próximo presuposto europeo. O presidente destaca que o programa da Política Agraria Común, como o líder, mobilizaron 1.000 millóns de euros en Galicia nos últimos 35 anos e permitiron crear milleiros de empregos no rural. Rueda di que a defensa de gandeiros e agricultores é unha cuestión de país. É certo que hai outras prioridades, pero esas prioridades non poden arrasar nin influir negativamente dun xeito que non teña volta atrás en outras cousas que siguen sendo igual de prioritarias. Hai que impulsar todos juntos, que hai representación de todos os partidos políticos galegos. Isto é un tema de país. Outro asunto importante para a nosa economía e tecido industrial. Ence vai recibir 25 millóns de fondos europeos para a súa nova fábrica nas Pontes. Na primeira levántase a fábrica con 400 traballadores para converter cartón en fibras textis. Na segunda das fases, máis adiante, vais engadir unha planta de enerxía térmica e eléctrica. E o proxecto completarase ca instalación dunha fábrica de papel absorbente, o chamado papel tisú. Cando estean en funcionamento as tres fases, o número de empregos vai chegar aos 1.250. O proxecto conta con consenso político. Satisfacción entre os socialistas galegos polo proxecto da fábrica de fibras de Ence nas Pontes e marcan diferencias coa fábrica de fibras que tiña proxectado Altri en Palas de Rei. Esta última non mereceu o apoio do Goberno Central. Que se dedica á economía circular cunhas fondas garantías de sostibilidade e que se vai anclar nun concello dunha longa tradición industrial. Desde o BNG prefiren non pronunciarse aínda sobre este proxecto. Non teño aínda visto isto con profundidade, polo tanto, esperaremos a velo, a estudalo para facer unha valoración. Benvida dos populares a nova fábrica nas Pontes, pero deixan quer que foi unha decisión política, porque tanto a fábrica de Ence como a de Altri contan co visto bo dos técnicos de medio ambiente.
Esta, se o fai, será benvida, exactamente que outra, cando cumpliu os requisitos, tamén era benvida. O que lamento son os cambios de opinión de outros. Boa noticia para as Pontes logo do peche da central térmica de carbón. Galicia duplica a media española en atención ás persoas dependentes. Así o confirma o informe do Observatorio da Dependencia que analiza a evolución do servizo en toda España. Galicia é, xunto con Andalucía, a terceira comunidade española mellor valorada. Incrementou a cifra de persoas atendidas en algo máis dun 21%, moi por riba da media do resto de comunidades, que se sitúa nun 10%. A campaña electoral en Castela e León chega á súa fin. Os candidatos coincidiron en celebrar os actos de peche en Valladolid, arroupados polos líderes nacionais. Marcos Sueiro. Que tal, Pablo? Como era previsible, o final da campaña electoral en Castela e León recolleu os debates da política española. Valladolid foi o escenario onde se falou da inflación, da guerra de Irán e dos bloqueos pola falta de acordo para formar maiorías. Feijóo non deixou de dicir que había unha certeza. O Partido Popular preséntase para gobernar. No seu discurso, o líder dos populares foi duro con Vox, os que acusou de bloquear alá onde poden. Tampouco se esqueceu da guerra. Feijóo sinalou que Pedro Sánchez di non á guerra, mentres que recauda a conta da inflación que produce esta guerra. Non moi lonxe de aquí, Pedro Sánchez, o presidente do goberno e secretario xeral do PSOE, volveu felicitarse pola postura do seu goberno e do seu partido o dicir non á guerra en Irán. O xefe do goberno español afirmou que os socialistas son necesarios para loitar tamén contra a violencia machista e reivindicou a Lei de Memoria Democrática como garantía de convivencia. Imos escoitar agora, se che parece, algunha destas ideas. Si queréis una sanidad pública fuerte, si queréis gobiernos comprometidos con el problema de la vivienda y el acceso de los jóvenes, si queréis una dependencia fuerte, si queréis, en definitiva, que sigamos avanzando en derechos y en libertades para los hombres y las mujeres de Castilla y León y de toda España, necesitamos más alcaldes y alcaldesas socialistas y necesitamos a Carlos Martínez como presidente de la Junta de Castilla y León. ¿Con quién cierran la campaña aquí? ¿Con el candidato que puso Santos Cerdán? ¿Con Zapatero, el de los negocios, el de los rescates y el de los lobbies de Maduro? ¿Y con el número 1? Menudo plantel. Aquí hay gente honesta, hay gente honrada y no somos como ellos. Máis asuntos. Unha xuíza de Madrid cita declarar a Miguel Ángel Rodríguez como querelado por difundir datos de dous xornalistas. O xefe de gabinete de Isabel Díaz Ayuso deberá comparecer o 6 de maio por revelación de segredos. Supostamente publicou nun chat datos persoais de dous reporteiros de El País que investigaban o proceso por fraude fiscal contra Alberto González Amador, parella da presidenta madrileña. A xuíza que investiga o accidente ferroviario de Adamuz reprende de novo a Adif. Dille que aclare inmediatamente se fixo obras na vía sen autorización. A instructora do caso quere saber se o administrador de infraestructuras ferroviarias, dependente do Ministerio de Fomento, realizou tarefas de mantemento na zona cero do sinistro o pasado 3 de marzo e se volveu retirar materiais sen pedir permiso. Movementos políticos relevantes en Cuba onde medra a esperanza dunha transición democrática. Despois de 6 décadas de ditadura, o presidente cubano recoñece conversas cos Estados Unidos para tentar desbloquear a situación na illa, sumida nunha forte crise económica. Nas últimas horas o goberno anunciaba tamén a liberación de medio cento de presos políticos. En segundo lugar, ¿cuáles serían las vías para solucionar esos problemas? Y en tercer lugar, determinar si hay voluntad para concretar por ambas partes acciones en beneficio de nuestros pueblos. En Pontevedra, a policía investiga unha agresión grupal a unha nena de 13 anos. A malleira tivo lugar na céntrica Praza de Barcelos. Os agresores son tamén menores de idade. Patricia.
Sí, segundo a denuncia, os agresores son 4 nenas e un neno de entre 12 e 14 anos. Todos prestaron xa hoxe declaración nesta comisaría da Policía Nacional en Pontevedra, que chegaron acompañados dos seus pais. A denuncia presentouse onte, pero os feitos aconteceron o venres pasado sobre as 9 da noite nas canchas deportivas da Praza de Barcelos, un lugar donde adoitan reunirse grupos de adolescentes. A nena agredida primeiro recibiu unha labazada doutra rapaza, despois foron sumándose máis, ata 5 que lle deron puñadas e patadas. Tamén outros adolescentes gravaron a agresión e foi difundida despois en redes sociales, algo que axudou a identificar os agresores. E a policía ten aberta unha investigación e pasaralle o caso á Fiscalía. E tamén son menores de 16 e 17 anos os detidos en Alacante por asestarlle 5 coiteladas a unha moza de 19 que quedou ferida grave. Fixérono supostamente para roubarlle o móvil. En Manacor xulgan unha nai que supostamente matou a súa bebé e a tirou a un contedor de lixo. E tamén acusan o tío da meniña. Piden para os dous prisión permanente revisable. A Fiscalía insiste en que a bebé naceu con vida, cousa que a defensa nega. En Vigo, a policía detivo unha segunda persoa polos altercados entre ultras do Celta e do Olympique de Lyon. Andrea. Sí, efectivamente, o segundo detido, tamén membro das tropas de Breogán, xa declarou ante a policía e agora está á espera de ser citado polos xulgados. Ambos os dous detidos están implicados na liorta que tivo lugar o mércores pola noite nun local de ocio nocturno, onde un grupo de encapuchados entraron a agredir con paus seareiros do Olympique de Lyon. Unha liorta multitudinaria que rematou con numerosos danos materiais, varias persoas feridas e unha vintena de identificados. Gracias, Andrea. En Burgos vivíronse horas de tensión despois de que un home se atrincheirase nunha vivenda. O relato é de película. Secuestrou un taxista a punta de pistola en Madrid e obrigouno a levalo ata unha pequena aldea burgalesa. O home acabou deixando libre o chofer, pero pechouse nunha casa, obrigando a despregar un amplo dispositivo policial. Despois de máis de 12 horas, os axentes acabaron asaltando a vivenda e arrestando o individuo. Un dos irmáns detidos esta semana en relación ca desaparición de Francisca Cadenas en Hornachos, en Badaxoz, confesou o crime e exculpou o outro de estar implicado. Tras 9 anos sen avances na investigación, o mércores pasado localizáronse restos óseos da desaparecida no patio da vivenda dos detidos. Ambos irmáns permanecen detidos en Zafra e prevese que pasen mañá a disposición xudicial. Na localidade de Chiva, en Valencia, detiveron unha muller por prenderlle lume ao seu marido. A muller de 48 anos regou o home con líquido inflamable mentres dormía, de madrugada. Na casa tamén estaba a filla, de 16 anos. A vítima está moi grave e a detida asegura que sufría malos tratos. O cinema galego contén o alento pendente da gala dos Óscar que esta fin de semana podería coroar a Sirat e o seu director Oliver Laxe. Unha gala nos Ánxeles que verá reforzada a súa seguridade en previsión dun posible ataque terrorista con drons. Rosa Conde está seguindo o que ocorre en Hollywood. Hollywood prepárase para os Óscar deste ano baixo un forte dispositivo de seguridade. Despois da alerta preventiva do FBI sobre posibles ataques con drons en California, a área do Dolby foi completamente reforzada. Preto de 1000 axentes de seguridade privada, ademais de policía, forman parte do operativo. A isto súmanse drons de vigilancia, unidades SWAT, francotiradores e cans detectores de explosivos. As autoridades insisten, non hai ameaza concreta, pero sí máxima precaución. A xornalista María Solar, compañeira desta casa, presentou esta tarde en Santiago o seu último libro, As malas ideas, cunha lectura introductoria da actriz Mela Casal. A novela conta a vida de Elías, natural de Ferrol, tras a morte do seu pai, inmerso nunha crise persoal e profesional. A autora explicou ao público como construíu esta historia e que motivacións tiña. Un libro que vai basicamente de un home que lle reventa o mundo e dunha serie de xente maior que queren reventar o mundo. Este xurde de onde xurden os demais, que é un sitio descoñecido, de verdade. Supoño que de ser unha fabuladora e de manter un pouco de ilusión por crear mundos novos, sin máis.
Para a historia de novela a do noso seguinte protagonista, un gran danés de nome Jagger que vive en Culleredo e que protagoniza a última campaña de moda infantil de Zara. No hai día que non me pare, no unha ni dos, muchas personas. E é que é difícil non quedar mirando para él. De pasar desapercibido con algo así a tu lado é prácticamente imposible. Ás portas de celebrar o seu cuarto aniversario, Jagger é o can máis famoso de Culleredo. O seu blog canino en redes sociais arrastra ao redor de 2.500 seguidores. Agora a súa zona é maior dende que Inditex o escolleu para protagonizar unha das súas campañas fotográficas. Fue para un catálogo que iba para afuera, creo, si no recuerdo mal, para el continente asiático, y fue aquí en la fábrica de armas. Y la verdad que muy bien, se portó genial. O sea, se portó súper bien. La única pega es eso, las babas, que los niños creo que se cambiaron 50 veces de ropa. O seu porte, 95 centímetros de cruce e 85 kilos de peso, contrasta co carácter boiño e amigable. Eres un pachorrento. O sea, es lo que tiene de grande, lo tiene de bueno. Carla, que rexenta un establecemento hostaleiro en que as mascotas tamén poden comer á carta, viviu unha experiencia que non lle importaría repetir. A ver, al final es una experiencia que está muy guay, que respetan bastante también los tiempos de si necesita un descanso, de si necesita comida, de si necesita bebida, entonces estuvo bien la experiencia y no me importaría repetir. Y a él creo que tampoco. Na Coruña lévase con orgullo o alcume de Cascarilleiros. Ten a súa orixe na tradición chocolateira da cidade de principios do século XX. Hoxe, a cascarilla continúa a ter o seu mercado e goza cada vez de maior popularidade. Na actualidade, unha fábrica situada en Carballo subministra cascarilla ás tendas da Coruña que din non dar abasto coa demanda. Si nos serviran máis, venderíase o doble ou o triple. Hoxe en día, sí que se dá un aprecio, se nota como un produto de que é sano e de que é digestivo. Hai moita demanda, saben os beneficios que teñen a tomar a cascarilla e ademais cada vez veñen máis xente xoven. Suso atende a súa clientela no barrio de Monte Alto, onde presumen de ser xente cascarilleira. Miña avoa la consumía cando era eu pequena e lle gustaba moito. A probarei un día a ver que tal. Cascarilleira si é. Sí, a tope. No Ultramarinos máis antigo da cidade, con 130 anos, Isabel mantén a cascarilla no catálogo. A tradición ten orixe na Coruña chocolateira de principios do século XX. Cócena en auga a fuego lento bastante tempo e despois a toman como infusión. Carmen rexenta unha fábrica e tenda de especias e condimentos. Elabora de xeito artesanal infusións, entre elas unha cascarilleira. Antes lo utilizaban, pues esto, personas que no podían o que no tenían dinero suficiente para comprar el cacao. Hoy en día es un artículo de lujo. E que se está a facer cada vez máis popular. Noite de venres na Galega, xa saben o que toca, a alegría incomparable do luar. Hola, compañeiros, que tal, Galloso? Aquí, desde o luar 1475, Zapato Veloz esta noite, Elena Bianco, e ademais tensión, emoción, sí. En recantos, porque hoxe temos que despedirnos de 4 recanteiros. Vayan facendo contas. Un pouco moitas turbulencias esta noite, Pablo. Todo preparado con Zapato Veloz, Elena Bianco. Vamos alá. Listo. Que es la forma más barata. 9.25. Descapotable. Falando de turbulencias, hai 40 anos dous homes comezaban unha aventura que nunca antes se fixera. Unha aventura que levaría a Leonid Kizim e a Vladimir Solovieser a ser heroes no seu país. Falamos de 1986. A Unión Soviética e os Estados Unidos loitan pola hexemonía no espazo exterior. En xaneiro dese ano, o Challenger americano estoupara segundos despois de engalar, deixando 7 mortos. Só 2 meses despois, tal día como a hoxe, os soviéticos mandaban o Soyuz fora da nosa órbita. O obxectivo era encontrarse ca Estación Espacial Mir e ser os primeiros humanos en habitar de forma permanente a estación. Acoplaron a nave e habitaron a Mir, pero a misión non remataba aí. Tiñan que coller de novo a Soyuz, ir até a outra antiga estación espacial e remolcala de volta á Terra. Conseguiron completar a tarefa e regresaron á casa despois de máis dun ano no espazo. Marchamos, que teñan unha feliz fin de semana.